Hoxe estamos aquí con Joncho. queríamos falar se nos poderías explicar de que vai o teu traballo. Pois eu son responsable da área artesanal de Ámbar. Ali pois facemos diferentes obradoiros, como é este de estampación que traemos hoxe aquí. Tamén facemos de cerámica, de encuadernación, de cestería. Temos un obradoiro de 3D tamén, que fan os diseños e imprimimos en 3D. E eso, bueno, é un montón máis de cousas que, bueno, obradoiro de xabóns tamén damos, todo que é artesanal. Tes algún traballo aparte desto? Ou dedicaste a iso? A ver, o día, a jornada laboral, si, dedico ya a Ámbar. O que pasa que despois eu son escultor, entonces fago esculturas, escultura e pintura, no meu tempo libre. Poderíanos explicar máis ou menos que é a Asociación Ámbar? A Asociación Ámbar é unha asociación que naceu na Pobra do Caramiñal no 1982 para un pouco dar voz e traballar con xente con diversidade, se intelectual ou física, e agora mesmo xa estamos nun punto no que estamos abriéndonos en comunidade e temos obradoiros de emprego, obradoiros de cociña, de un montón de cousas para formar a xente con diversidade e que poda traballar e estar en sociedade traballando como un máis. Crees que este tipo de actividades ten repercusión nos rapaces? Eu creo que sí, porque normalizan a diversidade, é dicir, todos somos diferentes, cada un de nós, e non vamos a etiquetar a nadie pois por unha cousa ou por outra, porque a ti ao mellor daseche ben xogar ao fútbol, pero a ela, a túa compañeira non, e non por eso vamos a decir que un vale menos que outro. Entonces nós a diversidade traballámola como o día a día, para nós non hai nada diferente. Por último, ides por moitos institutos ou colexios? Sí, bastantes, todos os que nos solicitan, porque a principios de ano escolar, en setembro, mándase un dossier a toda a comunidade educativa, e a xente pídenos, ao mellor se hai un obradoiro que non se dá, pois tamén nos preguntan se podemos dar e demais. Pois ata aquí a entrevista, moitas grazas. Nada, a vos.